As imaxes falan por si soas. Agresión brutal a un home de noite esta fin de semana en Ferrol. Golpeárono na cabeza cunha cadeira e tiveron que trasladalo ao hospital Arquitecto Marcide. Por esta acción prenderon dous mozos menores de idade e buscan un terceiro que podría ser o autor material do golpe dando cunha cadeira na cabeza. Aí parece que se meteron nos servicios e alguén os viu e a policía os colleron aí. Estaban como escondidos dentro hasta que a policía se fora. Eu penso que as intencións iban por aí. Boas tardes, comezamos semana, luns 22 de setembro no Galicia Noticias de hoxe. Estamos moi pendentes tamén da busca do veciño de Sada, de 73 anos, que desapareceu na fin de semana. A busca continúa, hoxe centrouse na parroquia de Carnoedo, cun amplo dispositivo de medios. Están as forzas da orde, con cans de rastrexo e tamén está previsto o apoio dun helicóptero da Garda Civil. Tamén buscan protección civil e voluntarios. Polo momento segue sen haber noticias. Investíganse tamén as cámaras de seguridade da zona por se puideron captar algunha imaxe del. Le dimos o olor de referencia al perro, marcó un pequeño rastro, pero bueno, no es fiable. Estamos esperando que a ver si hay algún tipo de información con cámaras de las viviendas. Ver algunha imaxe de algunha cámara, tanto de algún domicilio como, máis probablemente, de algún local comercial, por tratar de seguir un pouquiño o posible traxecto que pudo haber levado a cabo elo. Susto esta mañá en Ponteareas o accidentarse un bus escolar por causas que agora se investigan. O vehículo saíu da vía e quedou ladeado na cuneta. Os 6 menores que ian dentro e tamén a condutora tiveron que ser evacuados polo teito coa axuda dos bombeiros. Afortunadamente ninguén quedou ferido. Todos están ben, aínda que iso sí, algo impresionados co sucedido. Entón o que procedemos, dado que non se podía sair polas portas de saída normal, no teito, en unha especie de tragaluz do autobús, metemos unha escalera dentro, pequena, e por aí sacamos os rapaces, e depois, como había un pequeno desnivel de 2 metros, 3, puxemos outra escalera para baixalos a vir a rúa, non? En Santiago tamén se viviron momentos de tensión por esta furgoneta incendiada e sen control. O vehículo circulou varios metros costa abaixo, completamente en chamas e sen condutor. Invadiu o carril contrario e acabou batendo contra un farol. O incidente tivo lugar no barrio do Castiñeiriño e malia o caos que provocou e o gran dispositivo policial posto en marcha, ninguén resultou finalmente ferido. Primeira parada do Galicia Noticias de hoxe en Pantón, Lugo, no incendio forestal que continúa activo este luns. O lume queimou 2.000 hectáreas, segundo o último balance do medio rural. Na zona tamén se mantén activada a situación 2 de emerxencia de xeito preventivo. Andrea, contanos. Sí, Raúl, efectivamente este de Pantón é o único incendio que se mantén agora mesmo activo en Galicia. Tamén se mantén activa a situación 2, pero tamén nos comentaban hai escasos minutos dende Medio Rural que é probable que esta situación mude nas vindeiras horas se todo se mantén estable ata o de agora. Tamén os equipos de extinción se manteñen optimistas ante este lume e contan que a partir entre hoxe e mañá poidan controlar este incendio grazas tamén ás baixas temperaturas e ás precipitacións. Lembrar que este incendio que leva activo dende o xoves arrasou con 8 casas na aldea de Budián e tamén que dende o último informe de Medio Rural estima en máis de 2.000 hectáreas as calcinadas entre este concello de Pantón e tamén o limítrofe de Sober. Bueno, a situación é bastante estable, gran parte do perímetro está estabilizado. De momento mantemos 2 zonas que son os barrancos, carúas caídas que temos o río Sil, tanto o flanco esquerdo como o flanco dereito, donde temos moitas unidades aí aínda facendo maniobras, traballando en labores xa de liquidación. Non temos llama activa, pero temos moitas posibilidades de reproducción e por eso seguimos mantendo todas as unidades en traballos de liquidación. A súa vez, supervisando outras unidades todo o perímetro. Imos agora a Tasada co caso do home desaparecido esta fin de semana e do que alo menos ata hai uns minutos seguía sen haber noticias. Alejandro, algunha novidade?
Pois polo momento estas tarefas de busca non deron os seus froitos, unhas tarefas de busca que hoxe centráronse aquí, nesta localidade de Sada, pero está previsto que pola tarde se leven a outros puntos, como por exemplo a localidade de Redes e tamén a localidade de Lorbe. A Celso Pérez, de 73 anos, perdeuselle a pista o pasado venres, sofre Alzheimer e tamén algunha outra enfermidade degenerativa e no momento da súa desaparición vestía unha camiseta a rayas e tamén un pantalón vaqueiro. Segundo nos comentaban algúns familiares, agora mesmo unha das principais pistas que se manexan son unhas imaxes gravadas pola cámara de seguridade de algunha vivenda. Por iso hai desplegado un importante operativo de busca conformado por patrullas da Garda Civil, tamén da Policía Local, medios aéreos, cans adiestrados e tamén voluntarios e familiares. No caso de coñecer algunha pista, piden que se comunique o antes posible ás autoridades pertinentes. A primeira hora da mañá retomouse a busca de Celso Pérez Regueiro, de 73 anos de idade. Nesta cuarta xornada participaron efectivos da Garda Civil, Policía Local, Bombeiros de Sada, persoal de emerxencias e o Servizo Cinolóxico, que conta cun can adestrado. Tamén unha morea de familiares e voluntarios que andan á súa procura. E contra unha da tarde sumouse o helicóptero da Garda Civil. Estamos batiendo la zona de Beigue hacia la Lamela, desde el último punto de avistamiento. El sábado le dimos el olor de referencia al perro, marcó un pequeño rastro, pero bueno, no es fiable. Hoxe o dispositivo, as ordes que temos por parte da Garda Civil, que é quen coordina o dispositivo, sería enfocarnos de cara a ver se podemos ver algunha imaxe de algunha cámara, tanto de algún domicilio como, máis probablemente, de algún local comercial. Foi visto por última vez o venres pasado contra as 2:30 da tarde na zona do Tarabelo. O seu fillo contounos fora de cámara que ese día, contra as 8:30 da tarde, o chamou ao móvil e que lle dixo que estaba regresando á casa, porén, como non chegaba, decidiron interpoñer unha denuncia no posto da Garda Civil de Oleiros. Ao principio manexábamos a idea de que ele podía haber saído a recoller castañas, que era unha costume del. E ao final se descartou porque apareceu unha grabación dunha cámara na que se ve que descartamos a bolsa porque se ve que o que leva é un chubasqueiro debaixo do brazo. A familia o que comentou é que parece ser que podía ter uns principios de Alzheimer. Era un home moi afeito a camiñar, que é unha cousa que nos está dificultando moito a búsqueda, porque unha persona que dentro da idade que tiña estaba nun estado de forma moi bo para a súa idade, entón, de feito, nos comentaron os familiares que tiña por costume camiñaba tranquilamente 20 km ao día. No momento da desaparición, Celso levaba teléfono móvil e cartos en efectivo, vestía unha camiseta a rayas e pantalón vaqueiro. A busca para tratar de localizalo vaise prolongar mentres sexa día. Hai novidades no caso do crime de Joel Quispe na Coruña. Os 3 acusados pola morte do mozo coruñés acoiteladas na Noiteboa de 2023 serán procesados por asasinato na Audiencia Provincial. Así o determinou o xulgado que instrúe o caso ao considerar que todos actuaron de xeito conxunto e coordinado. Con esta decisión dalle a razón á familia da vítima, que actúa como acusación particular e sempre pediu procesar os 3 implicados no crime. Pola contra, a Fiscalía só lle imputaba un delito de homicidio a un dos sospeitosos. E quixen vir para aquí, estaba a carretera completamente cortada e tuve que vir pola pista de arriba. Pero estiveron traballando os bomberos apagando, traballando duro, que había un lume grande, trancou a carretera, viñeron os bomberos, viu a policía, viu tal, non deixaban acercar, por peligro que había unhas llamas enormes. Accidente dun autobús escolar esta mañá en Ponteareas, afortunadamente sen feridos. Os bombeiros tiveron que liberar 6 mozos e a condutora polo teito do vehículo, xa que as portas de saída quedaron inutilizadas. Agardaron case 4 horas a chegada dun guindastre para retirar o autobús, que quedou encaixado na cuneta. O autobús acababa de comezar a ruta e a cara Uies Pedro da Auga e só levaba 6 rapaces de entre 12 e 16 anos e a condutora a bordo. Todos quedaron atrapados e tiveron que ser rescatados polos bombeiros. Dado que non se podía sair pola
polas portas de saída normal, no teito, tren unha especie de tragaluz do autobús, metemos unha escalera dentro, pequena, e por aí sacamos os rapaces, e depois, como había un pequeno desnivel de 2 metros, 3, puxemos outra escalera para baixalos a beira a rúa, non? O accidente foi na EP 2703, á altura do quilómetro 5 na parroquia de Padróns. O autobús saiu da vía e quedou encaixado, ladeado na cuneta. Que se cruzou con un vehículo que iba un pouquiño aberto e ao saírse un pouquiño, pois nada, ali apenas saes e xa tocas na herba e despois é moi difícil volver a recuperar o vehículo, máis que había un rego bastante fondo, bastante importante, e despois o autobús é imposible recuperarse. Por sorte, o accidente non foi no outro sentido, cara a Pazos de Borbén, onde caerían polo barranco. 2 ambulancias estiveron no lugar, pero os ocupantes non precisaron asistencia sanitaria, todos estaban ben. No, nos cando chegamos ali, xa lle preguntamos á conductora, que estaba sentada no seu posto de conducción, que os nenos que estaban tranquilos, que ningún se sentira ferido, nin tiñan ningún problema. Inda así, estuveron ali 2 ambulancias, estuveron sendo revisados polos sanitarios, pero ningún tiña ningún problema. O autobús estivo no lugar unhas 4 horas agardando o guindastre que tivo que retiralo. A Garda Civil de Tráfico regulou mentres a circulación e fixo as medicións e as comprobacións precisas para coñecer as causas deste sinistro. Unha muller de 72 anos permanece ingresada en estado moi grave no Hospital Pontevedrés de Montecelo despois de que a tardiña de onte un motorista a levara por diante nun paso de peóns no lugar de Seixo, en Marín. O atropelo provocoulle a amputación dunha perna no mesmo lugar do accidente. O piloto da moto tamén está ingresado grave, pero neste caso non se teme pola súa vida. Este mediodía aínda eran visibles no lugar de Seixo, en Pontevedra, as pegadas de sangue provocadas por un brutal atropelo acontecido contra as 7 da tarde deste pasado domingo. Procese porque unha muller que cruza nun paso de peóns sinalizado e unha motocicleta colisiona contra a muller e atropela. Cruza correctamente no paso de peóns, de dereita a esquerda, en sentido bueu. A motocicleta circula pola testimonio dos testigos, circula a máis velocidade da permitida nesa vía. Estábamos aquí na panadería traballando, estábamos charlando con os clientes e nada, escoitamos o sonido da moto pasar a moita velocidade. A muller, veciña de Bueu e de 72 anos, entrou en parada cardiorrespiratoria e xa no lugar do sinistro presentaba a amputación dunha perna. O piloto de 42 anos e veciño de Pontevedra conducía unha moto de gran cilindrada. Os dous permanecen ingresados no Hospital Montecelo de Pontevedra. Os dous son feridos moi graves, en principio salvo complicacións, non tememos pola vida do piloto da motocicleta, pero si pola vida da peón. Dase a circunstancia de que hai pouco tempo houbo outro atropelo nun paso de peón situado a escasos metros. Queixanse de que nesta zona, limitada a 50 km por hora, os coches pasan a moita velocidade. Moi transitada, unha vía con moita intensidade de circulación. Tome algún tipo de medida porque está claro que os coches e as motos que pasan a demasiada velocidade, hai 2 pasos de peatóns, prácticamente un ao lado do outro, e a xente maior non lle dá tempo a botarse outra vez para a acera. A espera de que se determinen os detalles exactos do sucedido, todo apunta a que se trata dun caso claro de imprudencia grave por exceso de velocidade. En Santiago, unha furgoneta en chamas e sen condutor atravesou unha estrada moi concorrida na cidade onte á noite. Trátase da vía que une o Castiñeiriño e Outeiro. No vehículo viaxaba unha familia que logrou sair do coche sen queimarse. Tiña unha casa ali abaixo e tiña esta aquí. E quixen vir para aquí, estaba a carretera completamente cortada e tuve que vir pola pista de arriba. Pero estuveron traballando os bomberos e apagando, traballando duro, que había un lume grande. E fixeron unha maniobra rápida. Non deixaban acercar, por peligro que había unhas llamas enormes. Os condutores que circulaban o domingo contra as 9 da noite por esta estrada a C841 o seu paso polo Outeiro en Santiago deberon levar un bo susto. Sen ninguén ao volante, a furgoneta totalmente en chamas atravesou a vía e desprazouse varios metros costa abaixo. Parou ao chocar contra un farol. A sorte fixo que no seu percorrido o vehículo non batera contra ningún outro coche. Esta estrada que une o Castiñeiriño con Montouto soporta a diario moito tráfico. Eu desde aí para baixo a farola non había luz, porque claro, arder a farola queimarían os cables, xa se arreglará.
O caso que non lle pasará nada a nadie. Ao parecer, os ocupantes da furgoneta decatáronse de que prendía lume, pararon e saíron do vehículo sen mancarse. Posiblemente o coche quedou mal inmobilizado. Un condutor quedou detido en Vigo despois de chocar co seu vehículo contra o escaparate dun negocio. Sucedeu nun espazo peonil, a Porta do Sol, onde os vehículos teñen prohibido circular. É o quilómetro cero da cidade, a Porta do Sol, un espazo que dende hai anos é peonil en Vigo. Porén, iso non impediu que un vehículo circulara por esta praza e acabara batendo contra o escaparate dun negocio da zona. Cerramos ás 9, deixamos aquí a terraza e non vimos nada raro. O sea, sorprendeume, porque ademais por aquí non suelen pasar, non poden pasar coches ahora pola mañán, os que teñen permiso de carga e descarga así, pero pola noite non, entonces... Sucedeu na madrugada do domingo, por iso moitos comerciantes non tiveron constancia ata esta mañá do acontecido. O condutor accedeu pola rúa Doutor Cadaval. No centro da praza comezou a manobrar ata que bateu marcha atrás contra o escaparate, provocando danos materiais. Aquí non suele haber ningún problema, o sea, a xente deixa as terrazas fora, aquí colocadas, en general nunca temos ningún problema, sempre está vixiado isto pola policía, non hai problema, pero bueno, sempre pode haber un momento puntual que pasen estas cousas. O condutor quedou detido por un delito contra a seguridade viaria, desobediencia e resistencia á autoridade. Deu positivo na proba de alcolemia e acompañado por outras 2 persoas no turismo que foron identificadas en dependencias policiais. Estas imaxes tomámolas esta noite pasada na 54, autovía Lugo-Santiago, a altura de Palas de Rei. O vehículo comezou a arder e acabou completamente calcinado. Polo momento descoñeces as causas deste suceso en que non houbo que lamentar feridos. En Ferrol, a policía detivo 2 menores acusados de agredir un home cunha cadeira de terraza. A vítima de 52 anos tivo que ser trasladada ao hospital. Na liorta participou un terceiro menor que podría ser o principal autor da agresión, Iria. Si a agresión tivo lugar de madrugada neste punto da Praza da Constitución. Por motivos que se investigan, o home recibiu unha brutal malleira por parte dos menores. De feito, un deles propínalle golpes cunha cadeira de terraza, motivo polo que tivo que ser trasladado en ambulancia ao hospital. Os menores detidos teñen 17 anos e son de Ferrol e Narón. Malia que fuxiran do lugar dos feitos, atopounos a policía agochados no baño dun bar. Agora, os axentes tentan identificar quen é o terceiro menor implicado nesta brutal agresión que, como lles dicimos, sucedeu na madrugada do domingo nesta Praza da Constitución de Ferrol. Despois dun breve intercambio de palabras comeza a malleira. 2 mozos pegan puñazos ao home e un terceiro golpéalle a cabeza cunha cadeira de terraza. Sucedeu na madrugada do domingo, cando as cafeterías da Praza da Constitución xa pecharan e sen que trascenderan os motivos da liorta. A vítima, un veciño de Ferrol de 52 anos, quedou tirada no chan rodeado dun gran charco de sangue. Unha ambulancia encargouse de trasladalo ao Hospital de Ferrol, onde recibiu varios puntos de sutura na cabeza. Mentres, a policía buscou pola zona os presuntos agresores e deu con 2 deles nun local da rúa Pardo Baixo. Sí, nun negocio de aquí da zona, parece que se meteron nos servicios, alguén os viu, e a policía os colleron aí. Os detidos, de 17 anos, naturais de Narón e Ferrol, negáronse a declarar e están pendentes de facelo ante a Fiscalía de Menores. Queda por identificar o terceiro menor supostamente implicado na malleira, que podería ser, ademais, o que usou a cadeira para golpear a vítima. Suspenden unha vez máis o xuízo contra 7 persoas acusadas de traficar con drogas a grande escala nunha operación de hai 2 anos. Os 3 únicos detidos que aínda están en prisión saen en liberdade provisional, alegando arraigamento familiar. Un hijo de 10 años, tengo mi familia aquí de toda la vida, toda mi familia reside aquí, no tengo intención ninguna de irme a ningún sitio ni de evadir la justicia. Un por un foron defendendo a súa saída do cárcere a liberdade condicional á espera de que se celebre o xuízo. Dos 7 acusados, só 3 seguen entre reixas e, como xa fixeran os seus abogados, os 3 usaron o arraigamento familiar para convencer o tribunal. De pouco valeu a posición do fiscal despois de 2 anos en prisión provisional. Son 2 anos, máis ou menos, aínda que, espero que non, pero aínda que tivera unha pena de 8 anos de prisión, el xa cumpliu a 4ª parte. Por lo tanto, tería beneficios penitenciarios agora.
En outubro cúmprense 2 anos daquela operación en que detiveron estas 7 persoas en puntos distintos por traficar con droga a grande escala. En total, 141 kilos de cannabis, cetamina e éxtasis en un camión que saíra do Porto da Coruña, 5 kilos de cocaína nun coche enteo e cantidades máis pequenas no domicilio doutros supostos implicados. A droga superaría 1,5 millón de euros. Fernando recoñeceu a súa participación. Penso que colaborou desde o primeiro momento. O meu cliente trátase unha persoa que se lleve, según os informes policiais, en distintas reunións con algúns dos que tamén están, neste caso, acusados xunta con él, pero que non ten ningún tipo de vinculación. Recoñecen os feitos, pero negan formar parte dunha mesma organización. A ver, non se trata dunha estructura criminal, dun grupo organizado, dunha organización criminal á sazón, senón que se trata de persoas que confluyen nun momento determinado nunha actividade delictiva, pero que entendo que cada un ten o seu rol. Atendendo a ese rol, enfrontanse apenas de entre 4 anos e medio e 18 anos de cárcere. O xuízo quedou aprazado para o ano que ven, sen data fixa, á espera de cadrar axendas. En Pontevedra, o barullo procedente dun local de ocio situado a carón do río Lérez ten en pé de guerra máis dun cento de familias. Dende hai un ano manteñen unha loita cada fin de semana polo lixo que xeran os clientes do establecemento, pero sobre todo polas liortas entre eles, altas horas da madrugada e os danos que, segundo eles, ocasionan. Fartos da situación que sofren dende hai máis dun ano, así está un cento de familias que viven preto deste establecemento de ocio situado á beira do río Lérez. Hai anos era un negocio de restauración, unha concesión de Portos de Galicia con licenza para cafetería, pero no verán do ano pasado converteuse nunha sala de festas que carece de permiso para exercer esa actividade. Unha sala de festas, cando todo isto foi un negocio de restauración, tiña licencia para cafetería e o Club Naval é unha concesión de Portos de Galicia. O local abre de xoves a domingo, o barullo que se forma a altas horas da madrugada é a principal queixa dos veciños que sofren tamén as consecuencias do lixo que deixan nos portais das súas vivendas. Tamén lles preocupan as liortas que son continuas e requiren de presenza policial en moitas ocasións. E a veces pasas e ves os vasos por aí tirados. Non ten licencia local, sigue funcionando, cuidado, hasta este fin de semana. Temos constancia de que Portos de Galicia este fin de semana, o venres pasado concretamente, trasladou unhas persoas, estiveron aquí na sala notificándole, non sabemos o que. Fartos decidiron organizarse e registrar o que sucede para ter constancia dos feitos e denunciar a situación que viven prácticamente cada fin de semana. Desde outubro, noviembre, prácticamente todo o fin de semana facendo unha especie de guardias e turnos varios veciños para gravar e para ter constancia de todo o que está pasando. Iso témolo todo, pero moi ben preparado. De feito, hai máis dunha trintena de denuncias realizadas no Concello de Pontevedra e está en marcha un proceso xudicial. Vista de todo iso, iniciamos un contencioso contra Portos de Galicia en Santiago. Estamos en vías de, esperando que xa unha resolución. Mentres, agardan que unha resolución xudicial poña fin a unha situación que levan soportando desde hai máis dun ano. Sabe vostede a que hora debe regar as plantas de fiestras e balcóns ou cando tirar o lixo? Son normas recollidas nas ordenanzas de moitos concellos para garantir unha boa convivencia, pero que non sempre coñecemos. Esta acción no Carballiño podería conlevar multas de ata 750 euros. Segundo a ordenanza de boas prácticas veciñais, as plantas, cara a vía pública, non se poden regar antes das 11 da noite. A hora de regar as plantas é a mañá, que despois crecen. Se as regas da noite, queda cosa fría da toda a noite. Que ter moito cuidado, claro, sobre todo se ter destas que colgan para baixo, que poderlle chegar a agua para baixo, sí. Tampouco se poden sacudir alfombras ou outro tipo de roupa dende fiestras ou balcóns, nin tendela cara a vía pública. Sí, no sabía. Yo tengo poco tiempo aquí, pero sí lo hago, porque me gusta que el sol le dé a la ropa. A mesma normativa proíbe dar de comer a pombas e outros paxaros. É normal, encima con la plaga que tenemos aquí. Eu os outros días dinlle un churro do café. Prohibido tamén cuspir na rúa, gravar as árbores ou tirar o lixo polo día. Ahorita al levantarme recojo la basura y la boto en el pipote de la basura y todo en el que le corresponde. Sabe que debería ser pola noite antes das 7 da mañá. ¿Ah, sí? Pues no sabía. Para que esté menos tiempo fuera.
As sancións no caso do Carballiño poden ir dende os 100 aos 750 euros nas infraccións leves ata os 3.000 nos casos máis graves. Os agentes pedían que sancionen cousas que logo sabe que non ten, que non van a acabar un expediente dunha forma a outra tamén é complicado. Entendes? Pero bueno, informar sí, se ten informado, mire, escupir na calle, podemos multar por escupir na calle? Pois sí. Tamén por tirar pipas ou envoltorios no chan, sancionado con ata 750 euros en Noia. Por exemplo, lavar o coche na rúa, pois non se pode lavar o coche na rúa porque queda mollada, porque quedan restos de xabón que poden causar un esbarón. Non se pode, por exemplo, algo que é moi curioso, partir leña, está prohibido na vía pública, está recollido tamén esa cuestión en concreto, regar as plantas, sacudir alfombras. Ou xogar nos parques pola noite, ordenanzas que se repiten con variacións e diferentes sancións dependendo dos concellos e que buscan mellorar a convivencia entre os veciños. Hoxe despedimos oficialmente o verán e damos a benvida a unha nova estación. Ás 8 da tarde, 19 minutos, chega o outono. E xa o estamos comprobando nesta xornada, faino con baixada de temperaturas e ambiente fresco. A estación terá unha duración de 89 días e 21 horas, ata o 21 de decembro. Nestes 3 meses asistiremos tamén a unha intensa chuvia de meteoros. Os días vanse ir acurtando e as noites serán máis longas. En pouco máis dun mes producirase o habitual axuste horario e teremos que atrasar unha hora os nosos reloxos.